Os nomes da ribeira, eu non máis que a conocía pola ribeira, e as pedras eran as que marcaban. Era aí a Pedra Longa, era aquí debaixo do convento das monxas o con, unha pedra moi grande que hai, aí debaixo. Logo depois está a Pedra Fruxán, e logo depois estaba a que quedaba debaixo da Sirulosa, que eran as carneiras, que se quedou debaixo da Sirulosa, que moitas ameixas daba alrededor daquela pedra, meu fillo. Cando estaba a chover e ventar, íbamos alrededor daquela pedra, íbamos todo polo ferrocarril, tu abuelos con nós, e moitas ameixiñas daba aquela pedra. As carneiras, pedras carneiras, que é onde está a chaminé da Sirulosa encima delas, pedras carneiras. Esa praia criaba a cría espesa, é ese sitio. As pedras carneiras está a Celulosa. Alá arriba, onde está mesmo a fábrica, onde está a chimenea, por aí, estaban as pedras carneiras. Cando desbalaba o mar, nunha ameixa grande, negra, sacábamos as pedras, mi madre que é ameixa. Oxe é ameixa, pero sin embargo, eu acordo, mesmo frente á chimenea, pola parte da praia, meter a man así nun buraco, e enchi unha vez un cacharro de ameixas, nun buraco, onde me daba o brazo. E hoxe non, hoxe é ameixas, pero metes un buraco na... É por qué? Porque iba salindo os residuos da celulosa, claro, e non hai unha. Iso é porque salía, polas pedras salía majujo.